E isto é reciprocidade, a relación recíproca entre o amor e a morte. Para esquecer por fin a túa voz e queimei na túa fogueira o que quedou de min despois de sermos nós. Amor é amarte, cadê a relación? De morrerse en un amor. Esa palma. De morrerse en amor. Llenas preguntas de guerra con 1000 carabéis o a tua revolución. En cada batalla o dilema o de morder de amor. Amor de amarte, dale la relación. Reciprocidad, que amor de ser humana, que moverse en amor. De morrerse en amor. Que morrer sen amor. A ver, nós quixemos facer un encerrón ao público e ao final acabei facendo a Inés sin querer, non? É que, non sei, vou facer unha pregunta así. Alguén por casualidade escoitou algunha vez esta canción? Sona de escoitar esta canción. Fixemos algo raro aí no medio. Alguén do público se deu conta de que fixemos así un troleamiento. Porque vexades... Non, porque eu sei que non devo falar desto, pero veño do mundo do audiovisual. Eso do marketing e destas cousas subliminais, sí que existe. E a mí molame moito isto de experimentar. É que fixemos publicidade subliminal. Porque acabamos de adornar aquí esta canción no final, acabamos de facervos publicidade subliminal dun grupo daqui de Santiago de Compostela que se chama Ivy Moon. Acabamos de meter aquí un cacho de halucinogénico.